Isto é unha aberración o que nos fixeron. Os bancos nin que estuveramos a misa, como dixo no seu momento o teniente alcalde Sánchez Vidal, sin debírades algo bonito, pero non vedes nada. Uns bancos que efectivamente, como dimos a queixa, viñeronlle cambiar as tablas, algunhas, porque podedes comprobar que aí está botándose a resina, porque nos dixo, non sei se era encargado ou jefe de obra, díxonos en 2 meses volvedes a estar no mesmo problema. Isto ás tardes, isto é un foco de calor. Entonces soltan resina. Fruto de un convenio de colaboración entre el Instituto de Vivenda Esolo y el Concello de Ourense, este último llevó a cabo el proyecto de humanización de la Praza dos Centos. O resultado da humanización é o que podedes ver aquí, unhas estructuras de ferro, de dudoso gusto estético e que desde logo non cumplen ningunha función para que os veciños pedían que se humanizara esta plaza, se lle diera servicio a un lugar de convivencia de onde viven un montón de familias. Las obras supusieron una inversión superior a los 72.000 euros. Aquí podría ser o exemplo de como se pode desde unha administración tirar co diñeiro e non contentar absolutamente a nadie, como podedes ver. Ahora mesmo, bueno, pues aparte de ser unha estructura bastante gris, con pouco servicio, se tuvo que sufrir algunha que outra reparación porque estaba mal construida. Desde el Partido Popular dicen que los vecinos se sienten engañados, que no están contentos con el resultado y que quieren que se les retiren las torres. No seu momento se acercou que entonces era o teniente alcalde aquí a facer unha presentación pública do que sería o proxecto de humanización desta plaza, que logo resultou non ter absolutamente nada que ver o que é o resultado final co proxecto que se presentou públicamente aquí á Asociación de Veciños.